Bueno, pois que o rival empuxa e ao final levamos unha tendencia así un pouco máis intranquila últimamente nos últimos partidos e o equipo ten que botarse atrás e replegarse e tamén así estuvo cómodo, creo que quitando algunha ocasión o resto creo que estivemos controlando, entonces nada, contento polos 3 puntos e a seguir. Pois costounos moito ter o balón, entramos nesa dinámica de meternos atrás para non ter errores unha vez que nos puxemos por diante e empezaron a colgar a balosa, non fomos capaces nin de molestalos para que golpearan, nin de quitarlle o balón, e cando te metes aí nesa dinámica pois é complicado salir, pero bueno, a pesar deso tampouco nos crearon moitas ocasións de peligro, eu conto unha, dúas, tampouco claras. Sí, o pasa que sempre te digo mínimos, aquí todos os partidos son complicados, e máis aquí no campo terceiro clasificado, así que nada, contento polos 3 puntos, e a seguir traballando, que agora temos 2 partidos para terminar a primeira volta no primeiro posto e vamos a intentar dela. Vamos máis ou menos isto, o sea, un equipo aguerrido, un equipo veterano que saben xogar a isto, teñen xente que vai ben por arriba, teñen xente que golpea ben, entón máis ou menos é o que esperábamos, o que pasa que, bueno, quizás nos costou contrarrestalo. Suso xa o conoce, e Suso intenta anticiparse sempre, pois tendo en conta eso tamén esperei un pouquiño máis do normal para lanzar, pero sí, claro que intimida, Suso é un porteirazo, intimida en todo.